Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información un día máis. A radio na Televisión Municipal de Cerceda, hoxe martes día 19 do mes de maio. Imos a falarlles, pois, por exemplo, de un corte de luz. E vai a ser xa esta tarde, así que nos sigan no informativo do mediodía, tomen nota, porque haberá hoxe un corte de luz para arranxar a línea eléctrica que en este caso quedou afectada pola caída dunha árbore. Ese corte de luz afectará a rede de distribución de Udesa nas parroquias de Xesteda, Queixas e Rodís esta tarde. Dende as 5 en adiante calculan que terá media hora de duración. Dese corte falaremos. Das festas en Encrobas desta fin de semana coinciden tamén cas festas do Espírito Santo na Silva e coincide tamén ca festa social de Cerceda que volverá a superar as 700 persoas da terceira idade. Falaremos tamén de que xa se esgotou as plazas da excursión á discoteca La Luna en Pontevedra con xantar baile e sigue aberto o plazo para anotarse o programa Verán Saudable. Falaremos das obras de Adif que está facendo na estación de Cerceda Meirama, tamén das axudas á natalidade que se poden solicitar e de como teñen que facer, poden anotarse os cursos de salvamento e socorrismo tanto da escola como do clube. Comeza tamén, ou xa está rematando, o plazo para a limpeza de fincas para prevenir incendios que marca a lei e o 10 de xuño abre o parque acuático. Falaremos da renovación de plaza nos cursiños e do DNI que xa esgotou as plazas. Queda xa agora para a seguinte visita, que sería no mes de setembro. Por último, en canto tempo, xa chega o anticiclón que irá traendo suba de temperaturas e máis sol que nubes para os próximos días. Como decíamos ao comenzo do informativo, lembrar aqueles que nos sigan agora o informativo do mediodía que tomen nota se están en Xesteda, Queixas ou Rodís, porque a compañía eléctrica Udesa nos informa de un corte de luz que vai a facer esta tarde na súa distribución eléctrica nas parroquias de Xesteda, de Queixas e de Rodís. O corte é debido á caída dun árbore e vai a ser a partir das 5 da tarde e calculan que teña aproximadamente 30 minutos de duración para solucionar ese problema. Dende Udesa piden disculpas aos veciños de Rodís, de Xesteda e de Queixas que teñan a corriente, a luz, a electricidade con Udesa. O corte, hoxe, teñan precaución se van a utilizar algún tipo, ou están pendentes de algún tipo de electrodomésticos, etc., que sepan que hoxe o corte é a partir das 5 da tarde. Como decíamos tamén nos titulares, esta fin de semana coinciden varias festas. As festas en Encrobas, as festas do Espírito Santo na Silva e tamén a festa social da terceira idade. En canto ás festas de Encrobas, son xa o venres, sábado e domingo, esta fin de semana todo centrado en Pontoxo. O venres, día 22, haberá unha gran verbena coa orquesta Costa Dorada. O día seguinte, o sábado 23, hai misa solemne a unha na honra a Virxen da Peregrina e sesión vermú e verbena a cargo do grupo Tic Tac. E o domingo 24, este domingo que ven, hai misa solemne a 1:30 na honra a Santa Lucía e logo na sesión vermú estará o grupo Benecuai. Eses son os 3 días de festas na parroquia de Encrobas pola Peregrina e Santa Lucía. Pero tamén esta fin de semana son as festas do Espírito Santo na Silva. Vai a ser un día máis, ata o luns día 25. Comenzan xa este venres, donde haberá unha gran verbena, donde estará Disco Móvil CDC e estará a orquesta París de Noia, eso para o venres. Para o sábado volverá a haber outra gran verbena con Disco Móvil Impacto e o DJ Nayan Noé e estará a orquesta Los Satélites, eso o sábado. O domingo hai pasarrúas coa charanga Bebe Máis, hai misa solemne a 1, seguida da procesión. Logo hai pasarrúas e sesión vermú infinita con pinchos coa orquesta Atenas. O luns, día 25, o luns que ven,
Hai misa a 1 e a continuación será o quinto xantar popular do Espírito Santo. Será baixo carpa con sesión vermú e tardeo co trío Alborada. Ata pasado mañán xoves poden retirar aínda os tíckets nos establecementos colaboradores ou cualquera membro da Comisión de Festas. O menú a base de lacón a feira, pulpo, churrasco mixto, postre, bebida e café, a cargo da pulpeira Luis Guerra. Precio 38 euros adultos, 18 euros de 6 a 11 anos e os máis pequenos gratis. Todo organizado pola Comisión de Festas do Espírito Santo, coa que colabora o Concello, os veciños e as casas comerciais. E tamén a fin de semana, o sábado 23, festa da terceira idade de Cerceda, festa dos maiores con xa 700 persoas anotadas. Decir que será este sábado, 23 de maio, na Polideportiva de Limeixa. O xantar comenzará aproximadamente a partir das 2 no Piñeiro, pero xa poden ir a partir da 1 para buscar sitio e ir xa entrando con orden. O menú vai a ser de lacón afumado estilo feira, pulpo a repetir, xarrete con patacas e guarnición, postre, tarta mil follas de xeado e tamén xeado e café con gotas. As inscripcións, en este caso, xa están esgotadas, salvo algo excepcional, xa estaría pechado o plazo. Se teñen algunha dúbida, tamén poden chamar ao teléfono de Servicios Sociais, que é o 981 68 60 68 polas mañáns, ou achegarse presencialmente á terceira planta da Casa do Concello. Tamén lle recordamos que a excursión con xantar e tarde na discoteca La Luna de Pontevedra, que será o domingo 7 de xuño, tamén xa se encheu, xa se completou o bus e xa quedou pechado o plazo. En canto a máis temas, falamos agora de, unha vez pechada xa esa excursión, falamos agora de o verán saudable. Esa actividade que tamén xa se puxo en marcha nos últimos 3 anos e que pretende este ano volver a funcionar. De feito, xa hai xente anotada e está aberto o plazo para anotarse. O Concello activou de novo un ano máis o verán saudable. É unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que terá lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Van a ser os martes e os xoves en 2 turnos, un de mañán de 11 a 12 e outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros o mes para os adultos e de 9 euros para os maiores de 65 anos. Farán zumba, andainas, xogos tradicionais, aquagym, xinasia de mantemento, etc. Van a comenzar xa os xoves, día 11 de xuño, xoves 11 de xuño e rematará o día 3 de setembro. O prazo para inscribirse vai a estar aberto ata o venres 29 deste mes de maio e poden anotarse no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Recordámoslles tamén que continúa aberto o plazo para solicitar as axudas á natalidade que concede o Concello de Cerceda, axudas a natalidades que ten o prazo aberto para solicitalas ata o 30 de novembro. Esta convocatoria, de novo, ten un pago único de 300 euros por fillo nacido por acollemento ou por adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano. En calquera caso, para solicitala poden facelo no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou poden facelo pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. Aí atoparán tamén as bases desta axuda. O Concello de Cerceda lembra que, segundo a Lei de Prevención e Defensa contra os Incendios Forestais de Galicia, as persoas titulares ou responsables de parcelas situadas nas faixas secundarias de xestión da biomasa deben realizar os traballos de limpeza antes do 31 deste mes de maio. Debe manterse limpa unha franxa de 50 metros ao redor de solo urbano, de núcleo rural e urbanizable, de edificacións e vivendas illadas, de urbanizacións ou de parques ou de instalacións industriais. Nesa franxa non poden existir especies como eucalipto, piñeiro, acacia, mimosa, toxo ou fieita. Son medidas importantes
e se teñen algunha dúbida poden consultar co Departamento de Medio Ambiente do Concello. Está na terceira planta da casa do Concello, ou poden chamar por teléfono pola mañán o 881 04 67 76. O Clube Natación Cerceda anuncia o plazo para anotarse nos cursos de salvamento e socorrismo e tamén na Escola de Salvamento Deportivo na piscina municipal climatizada de Cerceda. E tamén, ademais, entre o próximo 25 de maio e o 5 de xuño, nesa semana, poderán asistir gratuito, de xeito gratuito, todos aqueles que queiran probar esta actividade de salvamento para decidirse despois a anotarse na mesma. A Escola Municipal de Salvamento vai dirixido a maiores de 5 anos e son os luns, mércores e venres dende outubro ata maio. Hai un grupo de 4:15 a 5:15 e outro de 5:30 a 6:30. Para inscribirse, ou poden facelo por teléfono ou por WhatsApp, ou igual que para o Clube Natación Cerceda, para participar no clube, en este caso competir con eles, adestrar con eles, pois van a comenzar xa en setembro. Hai categorías dende alevín ata máster. Si queren anotarse, como decimos, ou inscribirse, poden chamar ao teléfono 661 653 102 ou por WhatsApp no 606 373 632. Agora falamos das obras que a DIF está executando na estación de Cerceda-Meirama e que van moi avanzadas. Na estación de tren de Cerceda-Meirama se están executando obras importantes con un presuposto de 6 millóns de euros. Actualmente é a única estación que está operativa en Cerceda despois de chegar a ter incluso 3 estacións, aínda que é a única que temos demasiado deslocalizada. Xa no ano 2023 o Concello de Cerceda, a través do alcalde Juan Manuel Rodríguez, trasladou a DIF unha comunicación oficial sinalando a través dun informe as múltiples deficiencias que presentaba a infraestructura. Dende o Concello de Cerceda se fixo, ademais, unha senda de 300 metros de longo e 2 metros de ancho para acceder á estación e favorecer a accesibilidade. Neste intre se está traballando a bo ritmo por parte de Adif na mellora da accesibilidade na estación de Cerceda e, en concreto, está mellorando as prestacións e as condicións da estación en materia de interoperabilidade, de seguridade, de habitabilidade e de accesibilidade coa reducción de barreiras arquitectónicas. Tivemos a oportunidade de estar con eles, en este caso, e falar sobre a estación, sobre o que se está facendo e demais obras importantes que o Concello está abordando. Isto foi o que nos dixo o alcalde. Estivemos botando unha ollada porque nós, no seu día, estamos falando aproximadamente do ano 2023, mandamos unha serie de escritos á DIF, incluso con algún informe técnico, facendo fincapé no feito de que estaba en moi mala situación, sobre todo que xeraba moitas dúbidas á xente, non? O tema de cruzar o túnel, que estaba nunhas condicións de luminosidade absolutamente deficientes, e chegamos a un momento no cal, pois, no marco dun plan de obras en distintas estacións, incluíron tamén a estación Cerceda-Meirama en resposta un pouco a esa solicitude que se facía. Dito eso, pois seguramente a obra non sexa unha obra mundana no sentido de que se atenderan todas as peticións e todas as demandas que a sociedade, que neste caso os representantes que somos o Concello, se lle trasladaron. Por que? Porque vai no marco dunha serie de obras que fan en distintos lugares, que buscan mellorar a seguridade, a interoperabilidade, a mobilidade. Veremos despois cal é o resultado. Se é un resultado satisfactorio, pois, lóxicamente, así o faremos saber, e se é un resultado que deixa eivas de certa trascendencia, pois seguiremos trasladando todas as demandas que sexen necesarias para ter un servizo mellor posible. No seu día, eu creo que a min, como cercedense, e moita xente, e tamén en Meirama, molestounos o feito de que deixaran de empregarse tanto a estación de Meirama como o apeadeiro de Cerceda, que daban un servizo real, e que se trasladaron a estación prácticamente onde non hai poboación de arredor. Realmente non hai ningún núcleo de trascendencia ali de arredor. Todo o mundo ten que desplazarse para ir á estación Cerceda-Meirama. Nós tratamos de facer iso o máis liviano posible. No seu día, con unha demanda que é da Concelleira de Meirama, de Mari Carmen, de trasladar esa senda hacia a zona da estación, e despois tamén demandando esas melloras, que estamos moi pendentes de cal vai ser o resultado. Nós creemos que sí, vai ser un impulso importante, pero seguramente non lle dé resposta a todas as necesidades que hai ali, e nese sentido manterémonos vixiantes.
Cambiamos de tema totalmente para falarlles do parque acuático que vai abrir o próximo 10 de xuño. Esa é a data, mércores 10 de xuño abre o parque acuático de Cerceda e será mércores e chega este ano con subida de precios nas tarifas a que facía 4 anos que non se tocaban e se adaptan evidentemente a suba tamén en xeral da vida. Un parque acuático que pechou a pasada campaña con éxito, con máis de 136.000 visitantes e se o tempo acompaña, evidentemente espéranse superar nesta temporada. Tamén lle recordamos que os cursiños para aprender a nadar, os cursiños de natación, que sepan que en estes intres teñen aberto plazo para novas plazas ou para cambio de día e de hora. Nova plaza ou cambio de día ou de hora. Ata finais de mes está aberto o plazo. Logo no mes que ven é cando teñen que formalizar a plaza xa no rexistro do Concello. E por último recordarlles que o DNI esgotou as plazas nestes intres. O DNI que se podía renovar en Cerceda o venres 5 de xuño xa non ten plazas nin DNI nin para o pasaportes. Queda todo pendente para a seguinte visita da Policía Nacional que vai a ser no mes de setembro. E rematamos co tempo. Mañá mércores quedaremos ca influencia das altas presións. Teremos, polo tanto, mañán teremos ceos pouco anubrados ou despexados en xeral e as temperaturas mínimas en lixeiro descenso, mentras que as máximas van a experimentar un moderado ascenso, sendo máis notable canto máis ao sur da comunidade. Os ventos van a soprar frouxos de dirección variable durante toda a xornada. Pois co tempo rematamos, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís na redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.